Trail Vikingo é unha carreira que empezouse a facela de corredores para corredores, unha carreira casera que se convirtiu agora nun trail moi duro. Os primeiros anos era un cross e agora é unha carreira moi dura, porque subes ao parque eólico e pásase polos mellores, polos sitios máis chulos que ten aquí este monte. E ahora eu penso que ten un recorrido moi atractivo, é unha carreira moi completa, ten unhas subidas e unhas baixadas moi longas, tramos moi técnicos, tramos máis corribles, e a verdad que é unha carreira divertida. Un trail moi casero, pero o concello e a xente do lugar entrégase totalmente, casi hai máis voluntarios que corredores. É unha boa opción para vir ver as mellores vistas que hai de toda a playa de Carnota, de todo Carnota. E a xente suele repetir porque o ambiente é moi casero e moi bo. A parte máis dura é a primeira subida, que son 5 km de subida sin descanso, e despois dous de subida máis tendida, e despois a partir do quilómetro 12. Unha fervenza preciosa, ten moitísima lama, ten desnivel, subes aos eólicos, tes a vista de toda o valle de Carnota e máis a bahía. As vistas son espectaculares e o terreo é duro e moi bonito, moi bonito. Pois eu destacaría, en plan eso, a variedad, despois o entorno, as partes altas que hai unhas vistas espectaculares do Monte Pindo, máis da praia de Carnota, e logo que é moi divertida. E máis, despois para comer un pouco, e para estar con 3 días de agujetas e listo.